Este taxi aparcado ás portas da escola de Paradela é un dos novos servizos dos que dispón o CRA de Meis. O centro rural conta dende este ano co Plan Madruga, un servizo ao que se apuntaron 9 nenos. Para poder atender as súas demandas, o colexio puxo a disposición deles 2 monitores, un no colexio de San Tomé con 6 nenos e outro no de Paradela, con 2 nenos e unha nena do colexio de San Lourenzo. Para que esta alumna poida gozar do Plan Madruga, o CRA puxo tamén a súa disposición o servizo do taxi. Aquí tratamos de ser flexibles porque sabemos que non hai que facer, ou queremos que non haxa que facer renuncias entre unha faceta ou outra, entre a faceta profesional e a personal. Todos queremos o mellor en todos os sentidos. Entón, nada, esa nena de momento son 2, de momento ven unha, máis adiante incorporarase a outra, colle aquí o taxi ás 9 menos 10, 9 menos 5, son 5 minutiños de camiño ata a súa escola de San Lourenzo, ese é o modo taxi, a versión taxi do Plan Madruga. O Plan Madruga axuda as nais e pais a conciliar a vida laboral e familiar. No mesmo día, xa, de feito, de implantar o Madruga, eu personalmente recibín mensaxes de casi todas as mamás agradecidas por contar con ese servizo, inda que sexa un custo bastante non convencional, non eses 20 euros dos que se pode falar o mellor en outros lados, non é o mesmo que ter que renunciar a parte da túa xornada, non é o mesmo que ter que delegar nunha persoa que non coñeces. Para o CRA de Meis, o Plan Madruga é vital para que as nais e pais opten pola súa escola e así cumprir co número necesario de alumnado. É un servizo que se oferta no rural, consideramos que é fundamental, ademais temos un modelo pedagóxico diferente, a parte do Plan Madruga a xente tamén ven polo noso modelo educativo e para nós é fundamental ter ese mínimo que nos mandan dende Consellería para poder seguir dando servizo, vamos. Ao ser unha escola pequena, os custos dos monitores e do taxi son máis elevados que noutros centros, pero as nais e pais contan coa colaboración de diferentes asociacións de Meis que posibilitan que só paguen a metade por estes servizos.